Duelo de gaiteiros no imperio entre os Palletas de Quiroga. Disfrutando del momento romano, que vamos a ganarles, por cierto. Y os Bravons de Pobra de Brullón. Por supuesto. Naquí Roma, a loita entre romanos e castrexos, combátese con pandereitas, gaitas e tambores. E como en todo duelo, sempre hai favoritos. Os romanos. Tamén os que se deixan levar pola música sen rivalidade. Los dos, moi bien los dos. A batalla musical, unha das principais desta festa romano-castrexa, non defraudou e volveu a ser un dos momentos que concentrou maior ambiente na Praza do Auditorio. Con esta temperatura e con esta gente toda vestida da época, la verdad que é un día extraordinario. Outro dos espazos concorridos foron os postos do Gran Mercado con produtos de todo tipo, algúns como este de licores caseiros dispostos a animar o día de festa. Por aquí Roma, licores barbudos. Temos, bueno, varios tipos de licores, os máis típicos de aquí, de licor café, licor de ervas. E despois temos licor de limón, licor de laranxa, xa un pouco máis floxiños, con algo de zumo. É un licor café picante que un pouco o tema máis estrano. Exhibición de zatraría, ataques de tropas e demostracións de oficios antigos completan este paseo de época que nos seus 6 anos de vida goza, como ven, da mellor saúde. E todo grazas ao empeño dos veciños. Nos o que queremos é darlle un impuxe ao noso povo Quiroga, ao noso val, que sea un recurso turístico a nosa festa, e queremos que o Xoparque, o que é a Ribeira Sacra e o Camiño de Inverno que confluye todo aquí, que esta festa sea o que suba o turismo aquí en Quiroga. Temos que encher eso de moitas cousas. E unha das cousas é enchelas de elementos etnográficos, singulares e propios como este. Un revulsivo máis para o verán quirogués. Sí, porque levanta o pueblo. Sí, que está bastante apagado, están cerrando moitos negocios e isto levanta bastante. E que siga a esmorga por moito máis tempo neste pequeno imperio.